Las trabajadoras de Axuda a Domicilio aseguran que el Concello culpa a las veteranas de que hubiese quedado desierto el concurso de adjudicación del servicio. Empezou este servizo era solo de mañáns, de luns a venres. Entonces, as que temos o contrato antigo, seguimos mantendo. E, de feito, o servizo a gran maioría é de mañáns. Pero o Concello cúlpanos deso e de gran absentismo, que por eso non se presenta ningunha empresa. En 200 traballadoras hai unha media de 10, 12 traballadoras de baixa mensuais, pero eles falan de gran absentismo porque aí meten as horas sindicais, as vacacións, as licencias, meten todo. Creen que el problema es otro y que tiene que ver con la disponibilidad que el Concello quiere que asuman ellas sin pagarla y que se traduce en unos 300.000 euros de pérdidas para la empresa. Os usuarios non pagan as horas que non están na casa, é dicir, se eles se van de vacacións, se están ingresados, se van ao médico, se non queren o servicio durante unha temporalidade, fan unha suspensión temporal, lle chaman. En eso chegamos a 17.000 horas no que vai de ano, que suma casi 300.000 euros de pérdidas que ten a empresa, que si ten traballadores dispoñibles pa cuando o usuario queira regresar, pero non as paga. En estos momentos el servicio tiene 268 usuarios de libre concurrencia, que suponen 48.000 horas, y 295 de la ley de dependencia, 132.000 horas. Pero en total, 17.000 de esas horas no se pueden facturar. También denuncian que el precio de la hora no cubre el que marca el convenio por el que se rige toda Galicia.